Bueno, boa tarde a todas e a todos. Dende o Consello da Cultura Galega queremos agradecer moito a Do Picho, a Ralph Jürgens, por acollernos neste espazo tan máxico. E, bueno, en primeiro lugar teño que excusar a asistencia da presidenta, que por cuestións da senda hoxe o Consello ten 3 actividades en diferentes lugares, co cal eralle imposible estar. Eu falo en calidade de membro da executiva e tamén como coordinadora da sección que organiza esta xornada, a sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas, e que, ademais, bueno, estamos facendo un traballo bastante pronunciado nos últimos anos de achegarnos ao territorio, coñecer outros lugares, outras propostas e, ao mesmo tempo, enriquecernos neste compartir, non? Porque, ao final, penso que propostas como esta teñen que ser coñecidas por toda Galicia, coñecidas e recoñecidas, e a nosa misión como Consello de Cultura Galega debe de ser ese, non? Ser a Casa da Cultura de toda Galicia, digamos, de algún xeito. Esta proposta, Territorio e Identidade, apostas dende a ruralidade e o contexto non urbano, a verdade é que leva dando voltas a nosa sección uns cantos, bueno, bastantes meses e ao redor dun ano, e tiñamos claro que teña que ser un espazo como este, que tiña que ser con protagonistas como os que hoxe nos acompañades e, sobre todo, que se tratase dun encontro para compartir. Eu penso que este lugar e o feito despois de compartir un café, unha mini merenda, de compartir ese diálogo, é fundamental para que espazos como este sexan referentes, non? E este espazo, ademais, que tivemos a sorte de coñecer os espazos onde residen, crean, é un espazo para nós referente cando pensamos na creación dende ámbitos, dende as diferentes ruralidades e ámbitos non urbanos. E, ademais, vamos a ter voces de creadores e creadoras que nos van a compartir tamén experiencias moi interesantes neste senso. Eu non vos vou roubo máis tempo, agradecer novamente a Ralph que nos acollera aquí neste espazo, a todas e a todos por vir, a todas as persoas relatoras e un xeito moi especial aos compañeros de sección que tiveron a ben non solamente propoñer esta xornada, sino organizala con mimo e con cuidado, Eduardo Aliña e Rosendo Cid, aos que lle vou dizer que falen da proposta, pero antes sí que me gustaría que Ralph dera unhas primeiras palabras para, bueno, de benvida, non, a esta túa casa. Muy buenas tardes, muchísimas gracias por venir hoy a Do Picho para darnos la oportunidad de hablar de lo que hacemos y de cómo lo hacemos. Y primero quería decir que me disculpo por todavía no poder hablar en gallego. En algunos años lo voy a hacer, lo prometo. Pero sí, llego hace 12 años y todavía estoy aprendiendo castellano, entonces os pido disculpas. Bienvenidas en Do Picho, en este lugar que para nosotros es un lugar de cuidado, de arte, de locura y donde creemos familias y queremos crear comunidad y hacer parte de esta comunidad increíble que encontramos en la Ulloa. Hay gente increíble en la Ulloa y es gracias a estas personas que podemos hacer el trabajo que estamos haciendo. Bueno, pois boa tarde a todas, todos e todes. En realidade, cando presentamos ou formulamos esta xornada, tentamos analizar como se compón ou como se configura a creación dende as diferentes ruralidades que decías tú agora, que é un termo que tampouco nos gusta moito porque é un termo recente relacionado máis con contextos administrativos e demais, pero que ao final acaba definíndonos de diferentes maneiras. Pero é verdade que o rural é unha cuestión híbrida e diferente nos diferentes lugares do país e que se concibe desde formas e fórmulas totalmente diferentes. Entón, o que tentamos é analizar persoas, como no caso de Ralph, que crea esta comunidade que creemos que xurde tamén na actualidade por contextos como o pospandémico,
e que se configura dunha maneira como activador da creación en lugares determinados. Falaremos tamén do caso de Cantabria ou do caso de Lugo con Sergi e Ariadna dende o punto de vista da creación. Tamén vendo como foi a evolución histórica e vendo no momento no que estamos e como o comprendemos agora e como foi cambiando ao longo dos tempos. Logo, ao final, teremos un debate, se nos dá tempo, que espero que sí, para aclarar diferentes conceptos, como pode ser, por exemplo, a periferia ou as diferencias entre as diferentes provincias, porque non é o mesmo Lugo Ourense que o eixo atlántico, non? Ou como é o caso, por exemplo, de Cantabria. Creo que son casos totalmente diferentes. E creo que eso vai ser tamén o que nos vai a dar unha perspectiva como máis enriquecedora. Creo que esa é un pouco a idea da xornada, non? E xa directamente pasamos a presentar a Ralph, que para que non o coñeza vos vou a contar un pouco a súa trayectoria, sei que a topo, que debe de estar aquí. Bueno, Ralph é xurista e activista, nado en Alemanha e criado en Milán. A súa trayectoria, con máis de 3 décadas, centrouse na protección dos dereitos humanos e a saúde das poboacións máis marxinadas. Formouse en Dereito en Múnich e Montreal, obtendo un doutoramento na Universidade de Múnich. Cofundou na década dos 90 a rede xurídica sobre VIH-Sida no Canadá, priorizando as necesidades dos colectivos vulnerables como homosexuais, usuarios de drogas ou traballadoras do sexo. A súa carreira internacional levouno a desempeñar roles clave en Nova York e Xenebra, no Fondo Mundial da Loita contra a Sida, a tuberculose e a malaria, como coordinador principal de Dereitos Humanos. Liderou esforzos históricos para aumentar o financiamento destinado a eliminar as barreiras no acceso á saúde para comunidades empobrecidas e criminalizadas. Sempre mantivo un estreito vínculo co mundo creativo, apoiando artistas, noveis e cultivando a súa paixón pola música e as artes visuais. No 2024 decidiu unir os seus dous grandes intereses ao trasladarse a Galiza, onde adquiriu a Leira do Picho, onde estamos, co obxectivo de converter parte da propiedade nunha residencia para artistas, iniciando así un novo capítulo dedicado ao fomento da cultura e a creatividade, neste caso no rural galego. E tamén hai que decir que isto, Ralph e eu falámoslo moitas veces, que ademais destes intereses, cando el se instala aquí, pasa a priorizar un problema que é o medioambiental, que muda os intereses da residencia no primeiro momento para implicarse no territorio, sobre todo ligado á problemática de Altri, da macrocelulosa, non? Que foi do Picho, é como un centro de encontro onde, bueno, aquí estades moitas e moitos persoas implicadas e activistas que se conseguiu, en certo modo, remitir a situación polo momento. Eso é o que entendemos, non? Non sabemos se isto vai a voltar ou xa se vai a quedar aquí. Pero Ralph e eu falamos isto moitas veces, o tema medioambiental. Moitos artistas que pasaron por aquí traballaron directamente co río, co contexto, coas persoas, coa comunidade, para crear esos traballos novos en relación ás problemáticas medioambientais. Así que nada máis, comenzamos a xornada. Ralph, o teu momento, moitas grazas. E moitas grazas a todos.